de min hai algo que ten que sair. Creo que a escribir, ou mellor dito, escoitar os meus pensamentos e escribiros despois é a mellor forma que teño de sacar o peor que hai de min dentro e tamén o mellor. Non sei se son poesía, xame palabras, supoño que se pode definir así porque hai outras persoas que o recoñecen como poesía. Eu non o teño claro. Hai termos, hai facetas da miña personalidade que son consciente que as podo exteriorizar, pero que en realidade son impostadas. Non sei se o que escribo, se as palabras que utilizo é unha forma de mirarme nun espello e de verme e de reflexionar sobre as miñas imposturas e esconsuradas. Para min escribir ten moito de terapéutico.